Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Sergio Suárez, que é o presidente de Boiromotos. Moi bons días, Sergio. Gracias por vir hasta aquí. Estamos aquí a ver que tal sale a entrevista. Moi ben. A ver. Bueno, pois contame un pouquiño como comezou Boiromotos, porque teño entendido que foi un grupo de amigos, non? Pois nun bar, falando un pouquiño, decidistes formar o grupo. Sí, bueno, eran os anteriores socios, que levamos todos moi ben, todos un grupo de amigos, quedaban de amigos para facer, iban cas motos de ruta e tal, e decidiron facer no pueblo, como non se facían de había anos, levaban tempo sin facerse no pueblo, e dixeron de xuntarse a facer unha concentración. E surgeu aí no 2008, e xa levan unha porñada de anos facendo. Carai, entonces aí vese que hai afición polas motos, porque non só son de Boiro os socios, non? Hai de todos os sitios, de pueblos de arredor, de Puebla, de Rianxo, hai moita xente de... O sea que hai bastante afición polas motos, non? Parece ser que, bueno, houve algunha que outras dificultades, non? Ao longo destes anos, non sei se... Sí, que sempre pasa de... Pois ao mellor porque problemas de fechas, con outras concentracións e así, sempre hai inconvenientes, pero bueno, sempre se foi tirando para adiante. Anos da pandemia, estas cousas, sempre tens que sustituir, cando fora o accidente do tren, tamén se cancelara, sempre inconvenientes, pero bueno, vaise tirando como se pode. Cantos sodes ahora mesmo, sabes máis ou menos? Non temos un número exacto de socios, temos só a directiva, que somos 3, e despois xente que axuda, colabora e todo eso, pois 30 ou 40 persoas que sempre botan unha man todos os anos. E os socios, bueno, dixécheme que sodes vos, pero os outros non teñen unha cuota ou... No, pero bueno, veñen a comida, fanse comidas, eventos e todo no que participan e se invitan a, bueno, por colaborar e tal, pois... E que eventos facedes, entón? Contame. Pois cenas, rutas, facemos algunhas excursións, un pouquiño de todo, así. Que rutas, por exemplo, dime unha que fixeron? Pois fixemos agora, últimamente, unha a Portugal, unhas 4 ou 5 horas de ir e outras 4 ou 5 de volta, todos nacionales, paramos a comer e tal, e, bueno, a xente que gustoulle e temos que ir repetindo así algunhas. En esas rutas, pois, ides ata ali, despois ali facedes algunha cousa, comedes ou coñecedes un pouco o sitio, non? Sí, vemos pueblos, paramos en varios pueblos, tomas algo, descansas, porque son moitas horas en moto, e vas conocendo lugares e xente, sobre todo xente, porque sales, ves xente que ao mellor non conocías, pero vías na moto por aí polo pueblo e xuntaste con todos, entón xa vas facendo máis piña de amigos e de compañeiros. Canta xente vos podedes xuntar nunha ruta, por exemplo? 10, 20 motos, dependendo dos días, da xente que este libre. E tedes que ir todos xuntiños, non? Entendo. Bueno, normalmente sí. Intentas ir o máis xunto posible para non perderse. É complicado, porque nas motos, entre os coches, tráfico e tal, é complicado, pero bueno, sempre buscamos carreteras nacionales ou secundarias para non ir moi apelotonados nas cidades e iso, sabes? Claro, e respetan vos os coches e demais? Sí, normalmente sí. Sempre hai algún despistado, pero bueno, sí, normalmente sí que respetan. A ti desde cando che ven este gusto polas motos? Bueno, xa andaba en motos de trial, sigo andando, xa hai 18 anos ou así. E desde pequeno na familia, meu pai tiña, meus tíos, de trial, o sea, de monte máis de carretera. E sempre me gustou de fai anos. E cal foi a primeira que recordas ou que compraches ti? Con 15 anos a moto de trial, e despois con 24 ou así a de carretera, unha Suzuki xa hai anos. E tes pensado seguir aumentando? Sí, hasta que poda. Sí? Cantas poderías querer ter? Querer ter, por querer tería 10 ou 12. 10 ou 12? Carai, pero bueno, despois tamén hai que mantelas todas, non? Sí, pero bueno, podendo... E hai algunha que che chame moito a atención, que digas ti, esta encantaríame, porque... Pois agora mismo unha BMW ou así, unha de carretera. Unha R, logo, unha deportiva. Unha deportiva, porque que diferencia hai a hora de conducirla? Se tes cabeza, pois potencia, estética, é o que máis me chama agora mismo. Claro, pero bueno, non sei na casa ou na túa familia se algunha vez te dixeron cuidado ca moto, cuidado ca moto, todos os días, non? Cando salo, todos os días. Todos os días. Nunca tuveches ningún problema? Non, hasta ahora non. Algún susto. Un coche que che sale ou un can ou tal, pero bueno, hasta ahora de golpes e iso nada. Nada. E no club tampouco tuvestes ou si? Sí, algún compañeiro, unha caída ou así, pero de gravedade de momento non. Que máis che gusta a ti de andar en moto? Quero dicir, cando ides ou cando facedes as rutas, que é o que vos aporta? Que vos dá? Pois o compañeirismo é a xente que, o que che dicía antes, de a xente que non conoces, que ves
un pueblo máis ou menos pequeno. E ves pasar a xente nas motos e dices, quen será ese, ou, sabes? E depois vas todos xuntos, conoces moita xente, ves sitios, a amistad que se crea, sobre todo tamén a hora de comer, quedas todo no restaurante, tomas algo, falas, o compañeirismo que se crea nas motos. E para entrar no club, tes que ter unha moto, supoño, polo menos. Sí, bueno, hai de todo, hai que non ten moto, participa, axuda. Para organizar e así máis, non? Por iso é o compañeirismo da xente que vese moi diferente a outras cousas. Xa. Para entrar con moto vale calquera moto? Quero dicir, inda que teñas unha Vespa tamén xa podes estar no motoclub? Sí, vale calquera cousa. Non hai que ter unha destas moi grandes, non? Non, vale calquera moto. De feito, hai rapaces de 15 anos con motos de 49 que tamén participan, acuden á concentración e así. Bueno, xa che preguntei se hai moita afición na zona, quería che preguntar tamén pola seguridade vial, porque, bueno, os motoristas moitas veces, pois, reclamades máis seguridade vial para vos nas carreteras, non sei que pediríades. Bueno, a ver, non hai, en algúns sitios o tema dos guardarreiles sí que se ve moi claro, porque sí que dá algo de medo, pero hasta ahora non vexo que as carreteras estén moi mal, sabes? Algúns baches, pero é o típico, non lle atopo así algo. Despois ao mellor coches ou tal, pero é o de sempre. As bicicletas tamén o notan, que moitos despistados, golpes, pero bueno, non creo que sea un problema lá para andar en moto. E a moto ti úsala tamén no día a día? Sí, moitas veces vou traballar nela ou algún recado ao pueblo, para aparcar é moi cómodo. Claro, sí. Comodidade, desde logo. Sí que a uso todos os días. E despois nas quedadas estas que facedes, falades uns cos outros, pois ti como tes a moto así, o que lle fixeches e tal, intercambiades así información. Sí, iso é moi común, sí. Tamén, supoño, de pezas e de cambio de pezas. Sobre todo de motos similares, para mirar este escape, este no, estas llantas, estas rodas, sempre miras. Que consello lle darías a unha persoa que queira iniciarse agora no mundo das motos ou comprar unha moto, unha primeira moto, por onde lle recomendarías ir? Se é primeira moto, pois unha moto que non sea de alta cilindrada, que sea cómoda e que é manejable para aprender sobre todo a tumbar e moverte na moto, e algo de agilidade, e despois xa collerás unha moto con máis, sobre todo peso. A hora de parar e de maniobrar ca moto é moi importante o peso da moto. Canto máis lixeira, máis manejable e fácil che a ti de controlar. Non sei, comentabas antes que tedes algún outro evento que querías, non sei se falar del, falabas antes dos DJs, non sei se tedes algún eso na concentración, pois sí que temos festa, DJs, polas noites, polas tardes exhibicións, hai hinchables para os nenos, hai exhibicións de radiocontrol, hai un pouquiño así de todo, un pouco variado para que todo o público que vai, os pais cos fillos ou maiores ou tal, que pois todo o mundo teña algo que lle guste, algo para participar. E isto cando é? Isto que me estás falando? Isto 24, 25 e 26 de julio. De julio? E onde o facedes? Pois en Boiro, no Parque da Cachada, unhas calles que xa nos o Ayuntamento nos cede para poder facer ali eso todo. O sea, que é para todo o mundo, realmente, non só para aficionados ás motos. Porque xa che digo, hai hinchables para rapaces, hai exhibicións de rock para xente máis maior, hai DJs para a xuventú, hai comida, hai de todo un pouco. Hai máis chicas ou chicos no club ou por igual? No club, xa nas motos en general, sempre suele haber máis homes, pero é verdad que cada vez hai máis mulleres. Chama a atención porque antes non había, como por exemplo camioneras, tampouco se suele ver, pero cae simpático ou agrada velo, sabes? Que refiérome, é algo que é bonito e dicir, pois mira, sabes, que cada vez haxa máis. Claro, que non hai ningún impedimento, non? Para que nos collamos unha moto. Realmente non é unha tontería, pero sempre está ben. Bueno, non sei se algunha cousa máis queres comentar ou algunha... Bueno, nada, que a xente que acuda ali, porque é un evento que se che dixo para todos os públicos. Ten entrada, canta entrada? Todo é gratis. Todo é gratis. Bueno, a ver, tes unha cuota para comer, que inclúe comida, camisetas, a entrada, DJs, todo, pinchos de bienvenida e todo un pouco. E despois todo o que hai ali, exhibicións, todo eso, é todo gratuito. Bueno, pois animamos a todo o mundo a que participe. A que se achegue e a que se meta tamén no club, non? Sí, todo colaboración, todo é ben vida. A próxima ruta que tedes, xa sabedes cal é, xa tedes previsto? Temos previsto para o 13 de junio, perdón. Como, por onde vai a ser esa ruta? Pois estamos en dudas pola costa ou a parte norte de Galicia, xa que ven algo tempo, pois visitar un pouco así algún faro ou... Gustanos moito a carretera pola nacional, sobre todo,
polo que falaba antes de evitar aglomeracións e atascos, e que as motos é máis incómodo. Entón, pola carretera nacional vas indo, de ruta, vas máis cómodo, a xente gusta máis ver pueblos e eso. Por exemplo, teño agora unha curiosidade, porque os que tedes moto así, non sei se sodes moito de deixar a moto. Non gusta, pero bueno, si é xente de confianza, podes a prestar, pero non moito. Pero tampouco che gusta ir a ti de paquete, supoño, non? Non, a mí non me gusta, non vas cómodo, eu non vou cómodo. Non é que te acostumbras a ir nela, non vou cómodo. Claro. Bueno, pois nada, pois deixámoslo aí. Sergio, moitísimas gracias por vir ata aquí. Vale. Que vaya moi ben todos os próximos eventos. Vale, Gracias. nos queremos. Moitas gracias. Gracias a vos tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.